Son Aurea Domínguez, alcaldesa de Fisterra e presidenta da Asociación de Concellos do Camiño Fisterra-Muxía. Estamos en Fitur promocionando o camiño, por primeira vez a asociación engloba todos os concellos, estamos os 10 concellos polos cal discurre o camiño. Hai que destacar que este é un camiño moi peculiar, moi singular, porque sale de Santiago de Compostela e remata no mar. O camiño bifúrcase no concello de Dumbría e podese ir a Fisterra ou seguir a variante a Muxía. Fagas cal fagas, se chegas a Muxía vas a ir obligadamente a Fisterra e se chegas a Fisterra farás o tramo Fisterra-Muxía obligadamente, porque o corazón así cho vai a pedir. Estamos moi contentos ca promoción do camiño e, bueno, reflexa a unidade. Eu estou moi contenta porque baixo a miña presidencia estamos os concellos todos na asociación promocionando o camiño.